500 efectivos velarán pola seguridade dos milleiros de persoas que se agardan na festa do Albariño de Cambados. Este ano o dispositivo refórzase coincidindo coa primeira edición do evento como festa de interese turístico internacional. Que tal, saudos? Haberá tamén cambios no dispositivo de acceso aos concertos de Feciñáns, reducindo a entrada ao recinto a través dunha única porta. En menos dun minuto ampliamos agora titulares. As instalacións da empresa Palmira Scuba Charter no Peirao da Pobra foi o lugar escollido para a presentación do Showba 4.90, a primeira embarcación eléctrica e accesible destinado ao turismo náutico made in Galicia. O buque insignia de Greenpeace xa está atracado no porto de Vilagarcía. O Rainbow Warrior ofrecerá diversas actividades ao longo desta fin de semana para concienciar sobre o grave problema do cambio climático. O vindeiro domingo ás 12 da mañá terá lugar a 16ª edición da Bandeira de Traíñas Concello de Rianxo. Tamén preparativos en Vilagarcía na conta atrás para a festa do San Roque. A cidade cuadriplicará o número de axentes policiais para garantir a seguridade durante os festexos. Entre eles, policías infiltrados que vixarán para evitar calquera problema que xurda durante as festas. A Garda Civil de Tráfico tamén vai intensificar os controles de alcolemia, especialmente o día da festa da auga. A deste ano é a primeira edición da Festa do Albariño de Cambados tras ser declarada como de interese turístico internacional. Para garantir que a celebración transcorra con total normalidade, vais incrementar a seguridade do evento. En total, 500 axentes traballarán durante a festa. Ese número de reforzos que se vai producir pois vai a ser un pouco na liña de manter a seguridade no municipio. Haberá novidades tamén no dispositivo dos concertos de Feciñáns. Os accesos á praza van mudar para incrementar a seguridade durante as actuacións. Esas 5 entradas da praza de Feciñáns pois se mantiñan como accesos e saídas e, bueno, por recomendación da Garda Civil, pois entendemos que ao mellor hai que deixar solamente unha portada e acceso e as outras de saída para poder pois configurar un pouco o que é a seguridade nesa zona. Esta mañá tivo lugar a xunta de seguridade previo ao inicio da festa, na que os diferentes corpos puxeron en común o dispositivo do evento. A subdelegada do Goberno en Pontevedra reiterou o compromiso das forzas de seguridade do Estado coa seguridade de grandes eventos como Albariño. A seguridade é unha precondición para a celebración de todos este tipo de eventos. Tanto a Garda Civil como a Garda Civil de Tráfico, o subsector de tráfico, van a pôr a disposición do Concello de Cambados, no termo municipal de Cambados, operativos especiais moi superiores aos que se desenvolven en calquera outra época do ano. Con todo, agardas unha festa tranquila. Quizá llama un poco la atención que durante la celebración de la fiesta, pues hombre, lógicamente algunas infracciones, pues se multiplica la población y eso hace pues que evidentemente destaque y sea un pico durante ese periodo. Pero bueno, dentro todo de una normalidad que se consigue gracias a la coordinación entre las distintas administraciones. Un posto de mando avanzado será o encargado de coordinar todos os corpos efectivos. Estará instalado no cruce das avenidas de Madrid e Vilariño. Tamén preparativos en Vilagarcía na conta atrás para a festa do San Roque. A cidade cuadriplicará o número de axentes policiais para garantir a seguridade durante os festexos. Entre eles, policías infiltrados que vixarán para evitar calquera problema que xurda durante as festas. A Garda Civil de Tráfico tamén vai intensificar os controles de alcolemia, especialmente o día da festa da auga. O Concello de Vilagarcía celebrou a Xunta Local de Seguridade para establecer a coordinación dos operativos policiais e de seguridade para as festas de San Roque. Unha reunión na que participaron o Concello, a subdelegada do Goberno e os mandos dos corpos de seguridade do Estado como a Policía Nacional, a Garda Civil de Tráfico, a Policía Local e neste caso invitada a AUPA, a Policía Autonómica. Na Xunta acordáronse as medidas a tomar e tamén o número de axentes que velarán pola orde na vila. Este ano cuadriplicarase a cantidade de efectivos. A Policía Nacional vai contar con 4 veces máis efectivos con respecto ao ano anterior. Polo tanto, as condicións de seguridade das festas grandes de Vilagarcía vanse ver claramente beneficiadas, reforzadas por unha maior presencia policial. O persoal da Policía Nacional de Vilagarcía atópase nestes momentos a un 85% do seu catálogo. Isto é gracias á colaboración do Goberno do Estado. O pasado mês de xuño incorporáronse 6 axentes en prácticas para reforzar os actuales efectivos. Podolles comunicar satisfactoriamente
que a plantilla en este momento está a un 85% respecto do seu catálogo, aínda que o noso obxectivo é acadar o 100%. A Garda Civil de Tráfico tamén intensificará os controis de alcolemia, especialmente o día da Festa da Auga. Tamén quero informarlles de que Tráfico vai a reforzar os controls de alcolemia e de drogas a condutores durante o tempo que dure a Festa da Auga, especialmente entre as 22 horas do día 15 e as 22 horas do día 16. Policías infiltrados velarán para evitar calquera problema que xurda. Ademais, o Concello tamén se suma á loita contra as agresións machistas e instalará un punto lila na Praza da Segunda República. E o Concello de Noia vai delegar na Xunta os procedementos para a selección de axentes e auxiliares da Policía Local e vixilantes municipais. O acordo foi tomado no último pleno cos votos a favor do PP, o Noia e o BNG e a abstención da Marea e o voto en contra dos membros do Partido Socialista. O concelleiro responsable da Policía Local, Julio Bustelo, explicou que a decisión vai se traducir nunha maior axilidade e un considerable aforro económico a hora de convocar e cubrir prazas de efectivos para as forzas de seguridade municipal. Pola súa banda, o alcalde, Santiago Freire, sinalou que o Concello gañará en eficiencia ao evitar unha sobrecarga de traballo administrativo que a Xunta vai efectuar, dixo, sen custo algún para o erario municipal. Ademais, lembrou que o convenio coa Xunta están adscritos tamén ou a punto de facelo uns 75 concellos de toda Galicia. A Policía Local de Rianxo procedeu esta mañá a identificación dun presunto furtivo que estaba exercendo a venda ambulante de marisco recollido de xeito ilegal. Na inspección efectuada, os axentes puideron comprobar como o marisco disposto para a súa venda carecía das mínimas garantías higiénicas e da preceptiva documentación de adquisición e trazabilidade, descoñecéndose, polo tanto, a data, a zona de extracción e, polo tanto, tamén co conseguinte risco potencial para a saúde. Por esta razón, os axentes decidiron comisarlle toda a mercadoría e proceder a realización da correspondente denuncia administrativa. Dende a Policía Local de Rianxo advirten dos graves riscos para a saúde de consumir os produtos mariños sen garantías sanitarias. Volvemos agora a Cambados, atendan o xiro inesperado que deu a polémica dos soldos. A oposición acabou impoñendo un salario de 40.000 euros brutos á alcaldesa da vila. PP, BNG e PODE votaron a favor desta medida a que se opuxeron tanto Somos como o propio PSOE. Pero a rexedora é unha medida inxusta e que, aínda por riba, non lle permite garantir a gobernabilidade do Concello. Foi a oposición a que decidiu que finalmente a alcaldesa de Cambados cobre un soldo. O goberno local teimou ata a última hora en que o salario da rexedora e de varios dos seus concelleiros saísen adiante de xeito conxunto. O PP acabou presentando unha emenda a esa proposta, sacando adiante o soldo de Fátima Val. Nos entendemos que a máxima responsable do Concello de Cambados, a alcaldesa, pois ten que ter un salario, porque os veciños e veciñas de Cambados teñen dereito a ser atendidos por parte da alcaldesa. Polo tanto, entendemos que ten que estar ali unha xornada laboral e que debe atender aos veciños as súas inquietudes, as súas necesidades. A emenda presentada polo PP contou co respaldo do BNG e de Cambados PODE. Fátima Val cobrará 40.000 euros brutos ao ano, mentres que os seus concelleiros seguirán sen percibir un salario. Os propios socialistas e os seus socios de Somos Cambados votaron en contra. Evidentemente é unha proposta coa que non estou en ningún xeito de acordo. Ademais, é unha proposta que me parece insuficiente, xa digo, para poder adquirir unha plena gobernabilidade do que é o Concello de Cambados, posto que non conto con persoal de confianza, non teño persoal contratado como tiña o anterior alcalde. O goberno local critica o que considera unha pinza entre PP e BNG para obstaculizar a acción de goberno. Con todo, reiteran o seu ofrecemento ao bloque para que se una ao Executivo. Nos creíamos que non ia haber tantas dificultades para poder constituir un goberno progresista, pero bueno, van pasando as semanas, van pasando os meses e non percibimos a vontade que nos desesábamos percibir por parte deles para incorporarse ao goberno, non? E insisten en que as competencias que tiñan o cuadripartito BNG seguen estando en mans da alcaldesa e que aínda hai libre unha vacante na Xunta de Goberno agardando por Víctor Camaño. As instalacións que ten a empresa Palmira Scuba Charter no Peirao da Pobra foi o lugar escollido para a presentación do Shouba 4.90. É a primeira embarcación eléctrica e accesible destinada ao mundo do turismo náutico e feita aquí en Galicia. O seu promotor é o enxeñeiro naval vigués José Ballester. Este é o Shouba 4.90. Trátase dun barco 100% galego, totalmente innovador, xa que é eléctrico e polo tanto non contaminante. E ademais accesible,
Dúas vantaxes importantes nas que o seu promotor, o enxeñeiro naval vigués, José Ballester, puxo todo o seu empeño á hora de realizar o deseño da embarcación. Tenía que ser un barco con motorización eléctrica para no contaminar la zona que estamos visitando. También es accesible a personas con movilidad reducida. En el barco cabe una silla de ruedas, ¿no? Y eso era algo también que tenía claro que tenía que ser sí o sí en el diseño. O barco, cunha eslora inferior aos 5 metros, non require ademais de titulación para poder pilotalo. Un aspecto este tamén importante a ter en conta. Eso abre un abanico de posibilidades a la hora de explotarlo, ¿no? Porque se abaratan los costes de operación, ya que no necesitas un patrón profesional para sacar el barco a pasear, sino que un personal mínimo en tierra puede gestionar una flotilla de barcos y entonces así se contiene un poco el coste de operación, ¿no? O proxecto foi ademais seleccionado pola Asociación Galega de Actividades Náuticas no marco da iniciativa europea Capiten, que aposta por produtos náuticos innovadores que buscan ser un referente internacional. Nosotros desde AGAN, la Asociación Gallega de Actividades Náuticas, hemos seleccionado este proyecto porque es un proyecto innovador para Galicia y no solo para Galicia, lo hemos seleccionado pensando y comparando con otras regiones europeas en las que participamos en el proyecto Capiten. El proyecto Capiten es un proyecto que lidera la región de Bretaña, que todo el mundo sabe que es la región más importante náutica europea y quizás a nivel mundial. Ellos lideran un gran proyecto para posicionar a Europa como referente en la náutica. Dentro de esa referencia en la náutica busca que haya productos innovadores náuticos como el que hoy presentamos, que haya productos que se creen por industria náutica con ecodiseño, ecoconstrucción y de construcción, y que luego existan en Galicia y en el resto de las regiones atlánticas unas rutas de pequeño cabotaje con escalas que se pueden hacer en embarcaciones como la que hoy presentamos y que creemos que es la solución a varias problemáticas que existe para ese tipo de navegación en zonas protegidas como Red Natura o como el Parque de las Islas Atlánticas. O barco, pensado para uso turístico e de lecer, pode transportar ata un máximo de 7 pasaxeiros e conta cunha autonomía de 6 horas, cunha velocidade máxima duns 4,8 nós. E o buque insignia de Greenpeace xa está atracado no porto de Vilagarcía. O Rainbow Warrior ofrecerá diversas actividades ao longo desta fin de semana para concienciar sobre o grave problema do cambio climático. Haberá propostas a bordo da embarcación abertas a todo o mundo, pero tamén por diferentes puntos da cidade. Vilagarcía é a derradeira parada do Rainbow Warrior en España. Tras pasar por Barcelona e Málaga e ser rexeitado por Vigo, o buque xa está atracado no peirado do Ramal. A embarcación insignia de Greenpeace abrirá as súas portas durante toda esta fin de semana para concienciar sobre a urxencia de actuar contra o cambio climático. Básicamente o que traemos é unha campaña que se chama Marcha polo Clima para chamar a atención sobre a urxencia de resolver o problema que temos do cambio climático, o gran problema do noso tempo, cuxo lema ademais é muda a enerxía non o clima, porque mudar a enerxía cara a enerxías renovables é o mellor xeito, máis que o mellor xeito é o principal que temos que facer para evitar as emisións de gases con efecto invernadoiro hacia un sistema 100% renovable. O acceso á embarcación é aberto a todo o mundo, ademais de iniciativas a bordo e rutas guiadas polo veleiro que permitirán coñecer como é a vida no seu interior. A organización ecoloxista preparou varias actividades por distintos puntos da cidade. Hai unha serie de obradoiros sobre enerxía colaborativa, enerxía cidadá e sobre buscar novos métodos, novas innovacións para resolver o cambio climático no Auditorio de Vilagarcía, e o domingo dos colofóns será un concerto con Maika Makoski, con De Pedro e a nosa Uxía, aí na Praza Segunda República de Vilagarcía. A pesar da polémica xerada polas trabas iniciais da Autoridade Portuaria Vilagarcía para acoller a esta embarcación no porto da cidade, dende Greenpeace queren evitar enfrontamentos e recoñecen a colaboración prestada. Bueno, nos agradecemos a Autoridade Portuaria que nos teña facilitado poder atracar. Había algúns problemas de compatibilidade coas actividades portuarias, pero nos non temos máis que agradecimento cara a Autoridade Portuaria de Vilagarcía. O Rainbow Warrior soltará amarras o vindeiro martes. Antes de abandonar a Ría de Arousa fará unha parada simbólica preto da illa como mostra de apoio ao proxecto de transición enerxética que está en marcha no concello. A súa seguinte parada será La Rochelle, en Francia.
E máis actualidade, a 59ª edición da Romaría Vikinga de Catoira vai recuperar o pregón. Será a actriz Isabel Risco a encargada de dar o pistoletazo de saída a estas festas. O alcalde di que o obxectivo deste festexo é enxalzar o papel da muller. As festas, que comezarán o día 29 e rematarán o 4, inclúen a tradicional dramatización do desembarco vikingo. O Concello de Catoira deu a coñecer o programa de actividades que se levarán a cabo durante a 50ª edición da Romaría Vikinga. Uns festexos que comezarán o día 29 de xullo e estenderánse ata o día 4 de agosto. A gran novidade desta edición é que se retoma o pregón. Este ano, a diferencia dos últimos anos, retomamos o pregón. Haberá un pregón o venres día 2 que comenzará pois ás 9 da noite. O pregoeiro desta edición será a pregoeira, máis ben, Isabel Risco. Durante estes 7 días son moitas as actividades que o Concello levará a cabo, pero as principais teñen lugar entre a noite do sábado 3 e a mañá do domingo 4, que son a cea vikinga e a dramatización do desembarco vikingo. As 500 entradas para a cea xa están vendidas e o Concello porá á venta outras 100. Para que este ano todas as entradas que se puxeron á venta xa están vendidas, aínda que intentaremos sacar unhas 100 entradas máis que se porán previsiblemente á venta o próximo luns na Biblioteca Municipal. No caso do desembarco, a dramatización adiántase este ano ás 12:30 horas. Os patróns e os vikingos que van nos barcos nos pediron que anunciáramos que empeza son ás 12:30, porque realmente a unha é cando termina a dramatización. Ademais de ter unha pregoeira, o cartel das festas tamén mostra a unha vikinga. Segundo o alcalde, un dos obxectivos desta edición é visibilizar o papel da muller. Unha aposta moi clara é o cartel. Parece que só a festa era de vikingos e nada máis lonxe que iso. Entón, realzar o papel da muller nesta romaría é un dos nosos obxectivos. A programación completarase con obras de teatro, clown, pasacalle, regatas de piraguas, concertos e o festival Vikinson. Este ano terá lugar os días 3 e 4 de agosto na Alameda de Catoira e contará coas actuacións de SES, Treixadura e Óscar Ibáñez e Tribo, entre outros. E a Praza Castelao de Rianxa acolle estes días unha nova edición da Feira do Libro organizada pola Federación de Librarías de Galicia. Prolongarase ata o vindeiro domingo con múltiples actividades dirixidas a satisfacer a todos os públicos. Durante estes días terán lugar múltiples presentacións de libros a cargo de destacados autores como é o caso de María Soliño, Xosé Duncan ou Laura Novelle, entre moitos outros. Tamén haberá espectáculos pros máis pequenos con sesións de contacontos e diversos obradoiros. E como non, a música será tamén protagonista coa actuación de Luar na Lubre, tamén de Uxía Lambona e a Banda Molona mañá sábado e a de Xoan Curiel o domingo. Na edición deste ano participan un total de 10 librarías de Santiago, a Coruña, a Pobra, así como tamén dúas da localidade, a Libraría Cándido e a Libraría Ben. Como é habitual, as compras de libros terán un desconto do 10%. O horario da feira será polas mañás de 12 a 2:30 e polas tardes de 6:30 a 10:30. E continúa o verán gastronómico na illa de Arousa. Se estes días no Concello reina a navalla, a vindeira semana será o mexillón quen lle colla o relevo. A festa celebrarase os días 2, 3 e 4 de agosto e desta volta estará organizada polo Clube de Baloncesto Dorna. Os asistentes poderán degustar 4 toneladas do mellor mexillón que se comercializará elaborado en diferentes variedades, entre elas cociñados ao vapor, tigre ou a paella. Recordemos que todas as citas gastronómicas do municipio insular están organizadas por entidades e clubes deportivos locais para axudalos coa recadación de cartos para afrontar a tempada. Rematou a remodelación do campo de fútbol municipal de Vilagarcía. A Lomba xa está lista para acoller mañá o encontro amigable que enfrontará o Celta de Vigo co Lille francés ás 8 do serán. Pola de agora xa se venderon máis de 2.000 entradas e o Arosa volverá a abrir mañá o despacho de billetes a partir das 5:30 da tarde. O campo municipal de Alomba Vilagarcía lucirá mañá o seu mellor aspecto para acoller o partido amigable entre o Real Club Celta de Vigo e o Lille francés. O recinto finalizou a súa remodelación grazas á colaboración entre o Celta, o Concello da Vila, o Arosa e a Federación Galega de Fútbol. O encontro servirá para recadar fondos para o equipo arosista e o seu presidente agarda un gran espectáculo. Esperemos que mañana tengamos el mejor partido en el mejor estadio que podremos tener aquí en Villagarcía.
Pola súa parte, o presidente da Federación Galega de Fútbol espera que o ambiente mañá na Lomba sexa similar ao que asistiu fai décadas a ver o encontro entre Orosa e a Real Sociedade. O primeiro que queremos facer en este día é animar a todos os que todavía non adquiriron unha entrada, pois a que mañán estén aquí, poidan adquirir todavía unha entrada e poidamos ver este estadio da Lomba, precisamente recuperando o seu esplendor de hai casi 30 anos, non? Todos recordan aquí aquel partido do ano 1988, parece ser, coa Real Sociedade. Probablemente mañán estemos diante dun partido de características similares, non? Para que esta reforma se levase a cabo foi moi importante a colaboración do Celta de Vigo. Dende o club vigués destacaron a boa disposición do Arosa. Es moi fácil cuando Concello, o con el Ayuntamiento, con la ciudad, con el deporte, con el Arosa en este caso, van de la mano. Así es moi fácil hacer eventos e hacer cosas como este. O alcalde tamén agradeceu ao Celta e á Federación a súa colaboración para que o campo da Lomba presente o seu mellor aspecto. Pois agradecer a toda a xente que colaborou en que este campo luzca como luce hoxe. Pois por suposto Celta de Vigo, que posibilitou que isto luzca como está lucindo, tanto por dentro como por fora, a todos os traballadores municipais que colaboraron estes días contra reloxo para que o campo teña o mellor aspecto posible. Por o de agora, a Arosa xa vendeu máis de 2.000 entradas. Mañá o club volverá a abrir o despacho de billetes a partir das 5:30 da tarde. O vindeiro domingo ás 12 da mañá disputarase a 16ª edición da Bandeira de Traíñas Concello de Rianxo. A proba organizada polo Club de Remo da localidade forma parte do calendario da Liga Galega de Traíñas A. Mañá sábado en Boiro e o domingo en Rianxo. A competición da Liga Galega de Traíñas arriba esta vindeira fin de semana o Barbanza. Rianxo acollerá o domingo a partir das 12 a 16ª edición da Bandeira de Traíñas Concello de Rianxo, unha proba organizada polo club local, o Club de Remo Rianxo. Disputarase a 3 quendas, sobre unha distancia de 3 millas, a 4 longos e 3 ciabogas. A regata vai a ser como de costume da zona portuaria, do sitio de sempre, onde están as descargas do Misillón. Os largos son como sempre 4 largos en línea, dos cales cada un mide 1389, vai haber 3 ciabogas, vai ser un gañador o que menos tempo faga, habrá 3 tandas. A suma, que menos suma de tempo faga, pois será o gañador, como dicen antes. O presidente do Club de Remo Rianxo quiso agradecer tamén ao Concello a súa aportación para a compra da nova embarcación coa que disputará xa esta regata. Segundo el, mellorará a calidade dos adestramentos e tamén das competicións. Por outro lado, tamén quería agradecer ao Concello de Rianxo, pois, como dicen antes, por a implicación, sobre todo por unha traíña de última generación, hoxe en día é a mellor do mundo mundial, porque é a última que se fabricou en Melibia, e polo tanto o Concello de alguma maneira nos la cede a nosa ao Club de Remo de Rianxo para que podamos facer un pouco obra dela e facer un pouco o que mellor se nos dá, competir ao máximo nivel e a ver o que surge. Pola súa banda, o alcalde Adolfo Muiños incidiu na importancia desta regata e o peso que ten o deporte do remo dende sempre na vila. O remo ten unha presenza inexcusable en Rianxo, a roupa o seu clube, está orgulloso de contar cunha formación como é o Clube de Remo xoven, onde está traballando de maneira moi positiva o que é o deporte coa mocidade, con especial tamén relevancia no que é o grupo de mulleres, de mozas que están tamén practicando o remo. O remate da proba está prevista para 1 da tarde, coa entrega da bandeira no mar ao club vencedor. O equipo feminino de Mecos Coruxo e o masculino de Cabo da Cruz proclámanse campións galegos. O campeonato disputouse no peirao do equipo boirense. Na categoría feminina, as embarcacións da contorna tiveron un papel destacable e coparon os postos de honra. As remeiras do Club de Remo de Náutico de Ribeira foron segundas e as de Cabo da Cruz remataron terceiras. Na categoría masculina, o Mecos non tivo a súa mellor actuación e rematou quinto. Vilaxoán e Rianxo pecharon nunhas meritorias sexta e oitava posición respectivamente. A cara e a cruz foi para os equipos de Muros. Unha gran esteirana rematou en 9ª posición, mentres que o Muros finalizou 13º de 16 participantes.
E as rúas de Vilagarcía volverán converterse na ruta da 16ª edición da carreira nocturna do Concello. A novidade deste ano é que a proba formará parte do circuito de Desafío organizado pola Deputación de Pontevedra. Terá lugar mañá a partir das 9 do serán. Os afeccionados ao running terán unha nova ocasión de practicar o seu deporte en Vilagarcía. O Concello presentou a 16ª carreira Concello de Vilagarcía, unha proba que invita a aqueles que gocen das carreiras a percorrer as rúas vilagarciáns o vindeiro 27 de xullo. A proba terá lugar o 27 de xullo, sábado, 27 de xullo, a partir das 9 da tarde. E vai a comenzar con probas para idades de nenos e nenas máis pequenos, non? A novidade deste ano é que a Deputación de Pontevedra colabora co Concello na organización da proba. Por elo, a carreira inclúese dentro do circuito de Desafío. O obxectivo é promover e concienciar a poboación sobre a práctica do deporte no medio natural dunha maneira responsable. A través do Desafío, a Deputación quere contribuir a popularizar estas probas deportivas ao tempo que se dá a coñecer as extraordinarias paraxes e vilas por onde se desenvolven. Ademais, promover e concienciar a poboación sobre a práctica do deporte popular no medio natural dunha maneira respetuosa, sustentable e responsable. O circuito varía dependendo da idade. Pros menores de 6 anos, a distancia é de 150 metros e vai aumentando ata os 4 km da categoría xuvenil. O percorrido pros maiores de 18 anos é de 10 km. Serían 3 voltas, Avenida da Marina, Ribero de Aguilar, entramos no Peirao de Pasaxeiros, volta polo mesmo Peirao e continuamos por Valle Inclán hasta a rotonda, hasta antes da entrada do cruce con a rúa con Pablo Picasso. Volvemos por Valle Inclán, xiramos a dereita por García da Camaño, paralela ao río, para baixar por outro lado do mercado, por Alexandre Bóveda, hasta volver a Valle Inclán, Elipidio Villaverde e de novo a Avenida da Marina. A inscripción xa está pechada para a categoría senior, mentres que os menores poderán inscribirse de forma gratuita ata antes de que comece a proba. E falamos de xadrez. A Pobra do Caramiñal vai acoller mañá sábado nos Xardíns Valle Inclán a 6ª edición do torneo de xadrez na Rúa Concello da Pobra. A competición aberta a todas as categorías arrancará ás 4 da tarde, xogarase polo sistema suizo a 5 roldas de 10 máis 3 segundos. Haberá trofeos para os 3 primeiros clasificados de cada categoría. As inscripcións aínda poden realizarse no correo xadrezbretema@gmail.com. O torneo está organizado polo Club de Xadrez Marquiño en colaboración coa Escola de Xadrez Bretema. En caso de chuvia, celebrarase nas instalacións do Liceo Pueblense. E facemos agora unha pausa para a publicidade e de contado estamos aquí de volta en Canal Rías Baixas coas noticias da cidade de Pontevedra.